Amencer presenta unha nova Operación Quilo e xa van 38. Por lo tanto, Operación Quilo cada ano nos gusta implicar, contaxiar, ilusionar a cidadanía ourensá para que boamente poidan colaborar achegando quilos de alimentos e quilos, sobre todo, de xoguetes, non? Ainda que tamén este ano pedimos roupa por necesidades concretas. Entón, esta invitación, sabemos que está ben acollida, esta campaña, sabemos que chega, e chega porque está Cáritas detrás. Como sempre, o máis necesario son alimentos non perecedoiros, algúns deles relacionados co Nadal, para que as familias que o precisen poidan celebrar estas datas dignamente. Tamén se piden xoguetes e cartos, e neste caso, ademais, roupa de bebé. Pódese colaborar con tempo, xa que son precisos moitos voluntarios para sacar esta campaña adiante. A pobreza é unha realidade que todos queremos ocultar ou non ver. Esta é unha forma de facer ver á sociedade que seguimos tendo xente pobre, sigue habendo xente que non chega a fin de mes, non ten para comer, non ten para pagar a luz, non ten o básico para vivir dignamente. Na campaña anterior atenderon a 3.900 persoas e están preocupados por superar este ano as 4.000, porque iso significa que cada vez son máis as familias nesta situación.